¿Sabías que Emilia Pardo Bazán foi a primeira muller en votar en España? Pois sí, a condesa galega foi a primeira en facelo en 1916. Emilia era unha aristócrata que pertencía ás elites sociais españolas. De feito, foi aceptada na Sociedade Económica Matritense de Amigos do País. E que pasaba con esta sociedade? Que estaba formada polas elites de España, é dicir, a high class do momento. O mérito debería ser o único criterio a valorar. Nin a idade, nin as amizades, nin o sexo do individuo. Nas eleccións do Senado de 1916, reserváronselles votos para os membros desta asociación. E preguntaraste, o sufraxo feminino era daquela legal? Pois non, aprobouse en 1931 durante a Segunda República, cun claro referente. Seguro que xa sabes de quen falo. Da mesmísima Clara Campoamor.